Señor Feijóo, eu lamento que lle parecera tan mal, que lle caera a careta neste debate e que apareza como que o presidente da posverdade. Veo vostede moi enfadado, sabe xo que non lle gustou ese apelativo, pero claro, fai unha intervención na que o que fai é reafirmarnos en que vostede é o presidente da posverdade, porque ven aquí a manipular. Mire, eu nunca dicen que Galiza fora un desastre, dicen que o seu goberno é un desastre. É a xestión do Partido Popular a que funde a este país. E perdeu unha hora, bastantes minutos, a verdade non fixen o cálculo de canto tempo interviu, para facer realmente un contraste co que está pasando neste país. Vostede, claro, cree que os cidadáns son números. E non, non, estamos falando de persoas de carne e oso. Eu invitaba na miña intervención a que baixara do coche oficial e que escoitara un pouco a xente e que lle pregunte se realmente as persoas deste país viven mellor ou peor, se teñen mellores salarios, se están notando esa recuperación da que vostedes falan, se a sanidade pública está mellor ou está peor. Claro, porque aquí é moi curioso, non? Os profesionais sanitarios protestando polos recortes. Os doentes protestando polos recortes. Plataformas como Sol Sanidade Pública denunciando o seu desastre sanitario e as súas privatizacións. Todo o mundo se equivoca, menos o señor Feijóo. E eu quero facerlle unha pregunta. Acude vostede á sanidade pública? Cando ten un problema de saúde, realmente coñece vostede como está funcionando a sanidade pública? Cree que pode ter a desfachatez, despois tamén na réplica, de vir aquí e despois de un feito tan grave, frivolizar como fixo vostede, porque é un auténtico escándalo que en pleno ano 2018 morra unha persoa nun centro de saúde nos corredores porque un médico que tiña que estar ali non está, señor Feijóo. E este é un feito moi grave como para que vostede aquí veña a decir que a Comisión de Sanidade é unha venganza de non sei quen. Non, non. A Comisión de Investigación da Sanidade é un instrumento para defender a sanidade, a saúde e o dereito ás persoas deste país. E eu entendo, señor Feijóo, que non queira mirarme, non? Que teña que estar mirando esos papéis, porque é vergoñento o que están facendo coa sanidade pública de Galiza. E non nos respondeu a un tema importante que preocupa en Vigo, como é o que está pasando en Povisa. Creo que é un tema relevante desde un punto de vista sanitario. En Vigo teñen unha sanidade deteriorada e privatizada e agora mesmo vemos como Povisa, esa empresa privada, que é un exemplo de manual de portas xiratorias, quere facer negocio coa saúde das persoas. E os galegos e as galegas teñen dereito a saber quen están esas portas xiratorias. Escoiten, Povisa di que ten unhas pérdidas en base a unha auditoría que fai Deloitte. Non sei se lembran que foi a empresa que fixo a auditoría da fusión das caixas e esa empresa que non viu o burato de Bankia cando saiu a bolsa. Nesa empresa traballaba a actual xerente de Povisa, unha exconselleira, Rocío Mosquera. Viña veu a sanidade pública despois de traballar como xerente de Povisa. Cando a cesan como conselleira, nomeana como xerente de Galaria. E quen era a xerente de Galaria? Que lle deixou ese oco, non? Para que puidera estar aí Rocío Mosquera. Ben? Pois foi a que logo pasou a ser xerente de Povisa.
Estamos vendo como funcionan as portas giratorias. E noso que lle decimos é que deixe de frivolizar, que en Vigo teñen dereito a ter unha atención sanitaria de primeira e que para iso necesitamos que se garantice o 100% da sanidade na atención pública. Está vostede disposto a facelo, sí ou non? Creo que é a resposta que se merecen os cidadáns de Vigo e os cidadáns deste país, porque esperamos de vostede, señor Feijóo, algo máis que vir aquí a contarnos os seus chascarrillos cando vai a Madrid. Ese é o respeto que vostede lle ten aos cidadáns deste país. Falounos do ben que lle vai o emprego, non? E claro, co seu paternalismo de sempre, dinos, claro, nadie sabe nada menos vostede, non, efectivamente, que é o único iluminado que é capaz de ter a verdade e a razón. Pero eu quero lerlle uns datos que son do informe de Abanca. Non creo que o acuse de ser Abanca do BNG, creo que máis ben son máis do seu Abanca. Di, o diferencial acumulado con respecto á evolución do conxunto de España é cada vez maior. Desde 2013, a ocupación en España medrou case o dobre que en Galiza. Un mal resultado relativo maquillado por unha taxa de paro galega que segue sendo 1,55 puntos porcentuais inferior á nacional, pero que 4 anos antes, no inicio da recuperación, era inferior en algo máis de 4 puntos porcentuais. Di, Galicia ocupa os últimos postos en termos de recuperación de emprego e que aínda hai que aumentar un 13,13% máis para acadar o nivel de ocupación existente en 2007 e que temos unha dinámica diverxente a despecto do Estado. Señor Feijóo, creo que ningún presidente que lle preocupe o benestar do seu país, nin que lle preocupe a situación económica, pode vir aquí a enorgullecerse de que haxa 270.000 galegos e galegas fora. Porque realmente, señor Feijóo, que vostede veña aquí a decir non pasa nada, emigraron 270.000, pero Galiza vai ben. Eso é o que nos está dicindo. Cando temos unha parte moi importante desas persoas traballando, claro, na hostelería, en Londres, tamén en Madrid, tamén en Barcelona, porque aquí non hai oportunidades. E se toda esa xente non tivera que marchar, hoxe en Galiza teríamos unha situación demográfica puxante, señor Feijóo, en vez da crise que temos e que vostede non é capaz de atallar. Claro, dinos que nos aclaremos ca débeda. No, quen se ten que aclarar é vostede, señor Feijóo, e a súa posverdade. Como pode vir aquí a decirnos que aliviou a carga da débeda deste país cando a situou no seu máximo histórico, 15.000 millóns de euros, se cando vostede chegou non chegaba nin a 4.000? Serou vostede máis débeda que todos os gobernos anteriores. E a min é que, e os galegos e as galegas, que máis nos dá o que lle pase aos demais, o que nos importe o que lle pasa a este país? Claro, vostede ten esa teima, sempre está mirando para os que están peor e así é imposible avanzar, señor Feijóo, é imposible avanzar mirando para atrás. E volve sempre coas mesmas manipulacións. Claro, eu fixenlle unha pregunta que vostede non me contestou. Segregar nenos e nenas na educación que unha cuestión técnica ou ideolóxica. E explíquenos por que vostede os blindou. Por que é falso que a responsabilidade desos concertos fora do bipartito? Non, non, teñen a súa asinatura esas dous concertos. E se me permite, voulle explicar por que. Voulle explicar por que, pois sí, pois porque cando perdeu Fraga as eleccións, porque efectivamente Fraga perdeu as eleccións neste país no ano 2005, cando perdeu Fraga as eleccións, cando perdeu Fraga as eleccións porque non tiña maioría absoluta para gobernar, cando perdeu Fraga as eleccións porque os galegos e galegas decidimos votalos para casa, un dos últimos agasallos que nos deixou foi, no tempo de descondo, cando xa perderan as eleccións, blindar os concertos dos centros que segregan por sexo. E vostede estaba nese consello da Xunta. E logo, cando a legislación cambiou e xa se podían quitar esos concertos, veu vostede, e sabe que fixo? Blindalos até o ano 2023. Isto que é unha cuestión ideolóxica ou técnica. Vostede está a favor de segregar a nenos e nenas por sexo? É a súa responsabilidade, non a nosa. Non nos respondeu, señor Feijóo. Pensións.
na parte na que pode actuar Galiza está a favor de subilas ou de seguir con esos 370 euros. Son 40 millóns de euros. Cada ano vostede deixa moitísimo máis sin executar pola incapacidade do seu goberno. Señor Feijó, díganos si vostedes está a favor ou en contra de que subamos as pensións non contributivas. 100 euros o mes é a proposta do BNG. E de verdade, eu creo que co seu pasado debería de ter un pouco de máis cuidado con certas cousas que di. Nunca, señor Feijó, o BNG, nin eu, nin ninguén, lle botou en cara os mortos dos lumes. Nunca. Nomealos é recordar unha traxedia porque os recordamos. Efectivamente, claro que os recordamos. E non quero ter que lembrarlle, claro, as súas imaxes cando Galiza ardía polos catro costados con unha manguerita, nin esas declaracións, señor Feijó, con nosotros non moría gente en los incendios. Nunca verá esas declaracións de ninguna representante do Bloque Nacionalista Galego. Non so que decimos, señor Feijó, que deixe de estar ao servizo de ENCE, ao servicio de FINSA, e pensemos en como poñer en marcha o monte deste país. Porque é auténticamente doloroso ver como unha riqueza como a caíno noso monte hoxe se está estragando por uns intereses que non son os intereses da maioría social, señor Feijó. E aí é onde vostede podería actuar. Sobre a lingua, de verdade, quere que lle volva a ler o que di o informe da RAC? Pode decirme que o que eu lle relatei non sae do informe da RAC que o acusa dun retroceso de 20 anos na lingua? De que estamos falando, señor Feijó? Vostede quere ocultar o seu desastre detrás de que? Detrás de que unha política deliberada contra o noso idioma. Tampouco dixo vostede nada dos temas trascendentais para o futuro deste país. Nos facemos unha proposta, falemos sobre o autogoberno deste país. Vostede está a favor de que decidamos todo como galegos e galegas? Fantástico. Non hai ningún problema. Entón, que problema temos por mellorar o marco que temos na actualidade? Por que leva vostede conxelando a capacidade de gobernarse este país? Sabe por qué? Porque, remate, no fondo, por vostede non cree en Galiza e porque é un presidente que actúa acomplexado, que non cree na capacidade e na potencialidade deste país, como pasa coa tarifa eléctrica. De verdade, este é un tema de escándalo. Os galegos e galegas somos grandes productores de enerxía, non podemos beneficiarnos. O goberno do Partido Popular, aínda que vostedes o neguen, o señor Rajoy firmou cos vascos o que se coñece como o Euskopeaxe. Unha tarifa que lles permitía ás súas empresas aforrar 50 millóns de euros. O goberno do PSOE acaba de aumentalo e vai lles permitir aforrar 120 millóns de euros. E aquí, empresas que se poden deslocalizar porque non temos unha enerxía barata a pesar de producir electricidade. En Aragón, o seu partido está apoiando que Aragón se poda beneficiar da producción de enerxía eléctrica. Por que veta propostas beneficiosas para Galiza únicamente por sectarismo e por caerlle simpáticos en Madrid, señor Feijó? Non lle paga perder máis oportunidades a este país. Remate, e remato, por favor, presidente, Pontón, cunha última reflexión que ten que ver coa cuestión da igualdade, a que vostede non fixo ninguna mención nesa longa réplica de tempo ilimitado. Eu creo que lle debe vostede unha desculpa a todas as mulleres deste país por intentar boicotear a folga do 8M. Pero, sobre todo, señor Feijó, porque as políticas de igualdade para vostedes son como un xarrón que coloca nunha mesa. Ese é o respeto que vostede lle ten ás galegas e a xente, ás mulleres deste Gracias. País, que somos a metade da poboación. Gracias. Un presidente que non respeta as Gracias, mulleres non Pontón. É un presidente digno de Galiza. Gracias, moitas grazas. Pontón.